Oxe trasme unha imaxe insólita dende Pontevedra. Mi madriño que fais a xente, iso é case parkour. É gabear polos edificios, é unha competición de escalada urbana. Cuidado, cuidado. Xente, pois gabeando polos edificios e polas casas en pleno casco histórico de Pontevedra. Unha competición insólita, dicíalo ti, pero non exenta de polémica. Claro. Porque a Patrigal, que é a Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural, publicaba isto nas súas redes, un comunicado no que podemos ler: promover deportes como a escalada sobre edificios históricos e impulsar a indiferencia polo patrimonio e dar a entender que non é unha agresión. Un comunicado duro dirixido ao Concello e nós desde Hora Galega quixémonos poñer en contacto con esta asociación en varias ocasións pois para afondar un pouco máis no seu sentir sobre este evento, pero a verdade é que non tivemos resposta. Por iso decidimos ir ali directamente a coñecer de primeira man en que consiste unha competición de escalada urbana. Pois estamos no primeiro campeonato de escalada urbana de Galicia. Consiste en que as escaladoras e as escaladores teñen que superar 20 bloques en modalidade de boulder, é dicir, sin corda e unha altura máxima duns 3 metros. O que hai é colchonetas. Sí, colchonetas e compañeiras e compañeiros que nos portean, é dicir, que nos axudan no momento da caída ou da baixada, porque sempre hai que baixar, a que isto sexa dunha forma segura. Ai, que maravilla. Podemos preguntar? Nora boa, antes de nada, A ver como tes as mans. Bueno, un pouquiño xa reventadas, pero bueno, ben. A verdade é que a mí encanta a escalada, pero é a primeira vez que fago un campeonato deste tipo. Espero que faga máis veces. A verdade é que mola moito escalar aquí nos edificios da cidade, está moi ben. Sobre todo é bastante divertido. A escalada na cidade é algo un pouco distinto, ademais o ambiente é moi bo, o compañerismo tamén, e a cidade de Pontevedra pois é un escenario fantástico para este tipo de actividades. Eu pasaba ahora por aquí e quedeme mirando porque sorprendeume. Pareceme ben polo que estou vendo, porque, bueno, isto incentiva tamén o deporte, sobre todo na xuventude. Unha pasada como o sono de calquera cativo, ¿no? Poder escalar na cidade sen que veña a policía. Viñeches hoxe a propósito, A propósito, para ver ao chaval e ao meu fillo. Ai, ese que acabamos de ver trepar, ai. Exactamente. Dixéronos que era o mellor. Sí, ten madera, ten madera. Puntuamos que lleguen a la zona, que es el cuadradito ese de ahí, y luego lo que más cuenta es que lleguen al top con las dos manos y que se mantengan un poco, no vale simplemente que lo toquen. La verdad es que en los bloques en los que estuve yo, tanto por la mañana como este, lo está consiguiendo casi todo el mundo. Eres conocedora de que a Asociación polo Patrimonio Galego non lle pareceu moi ben. Non sei se chegaron as críticas. Sí, limos algunhas críticas en internet. A ver, nós non pensamos facendo mal a ninguén, e ademais o que estamos poñendo tamén creemos que é en valor un pouco patrimonio, de certa forma. A xente está vindo a conocer Pontevedra de unha forma diferente a que se conoce de forma habitual. Xa probamos zonas que non tuveran impacto, digamos, en caso de que vexamos que algo teña un problema, parase nesa zona a competición, é obvio. Somos os primeiros que non queremos mancar nada. Non escala calquera, está participando persoas federadas, é dicir, persoas que practican este deporte, que saben como se fa. Nós somos voluntarios e non gañamos nada máis que, bueno, pasalo ben e compartir con xente que ten a mesma afición que a nós, claro. Temos 50 persoas inscritas en total. É a primeira vez que o facemos, como vos dicía, e o certo é que as plazas se encheron super rápido. Estamos encantadas e encantados disto e nada, con ganas de medrar para o ano que ven.